Vale, pois nada, un ano máis estamos aquí celebrando o Aquí Cántase, estamos xa na 8ª edición. É unha actividade que reúne cada vez a máis xente, unha actividade que lle gusta moito tanto a xente de aquí como a xente de fora, como os foráneos. Pois estamos moi contentos dende a Asociación Cultural Maravallada de seguir promovendo esta tradición de cantar que é tan bonita. Estamos aquí en Pontevedra e, bueno, vin a ensayar aquí con un grupo maravilloso que se chama Maravallada, Aquí Cántase. E eu estou pasando de puta madre. Animádevos todos para o próximo ano porque isto é unha maravilla. Hoxe vamos a montar unha festa aquí que vai arder Pontevedra. Que tanto valor llevas, llevo garrafas de fabas para ir a extraperlas. Que llevas de esas bolsas, que tanto valor llevas, llevo café, azúcar, la raya de Portugal. Que llevas esas alforjas, que tanto valor llevas, llevo café, azúcar, la raya de Portugal.
Bueno, eu son de Pontevedra, veciña de Pontevedra, son do Burgo, de parte da Maravallada. Ensaio con eles e cando podo veño a cantar con eles. Encántanme, son maravillosos, moi atentos e estamos encantados con eles. O Aquí Cántase é a actividade máis emocionante das festas do verán en Pontevedra, sen lugar a dúbidas. A maneira máis divertida de poñer en valor o noso patrimonio cultural, de poñer en valor a nosa música tradicional, co que é a canción popular. Só hai que ver as prazas de Pontevedra cheas de xente cantando todos e todas a unha para darse conta que esta é a mellor maneira de facelo e de facelo divertíndonos. Así que agradecer todo o traballo que se fai non só o día de hoxe, senón durante o resto do ano traballando coa veciñanza, coas asociacións culturais veciñais, nos centros sociais do Concello, así que nos encantados e encantadas e longa vida o Aquí Cántase. E quedar afónicos, porque Pontevedra canta, canta pero moito, ademais.